Que tal? Boas noites, saúdos dende o Salón de Plenos da Casa do Concello de Cambados a escasas horas da investidura de Samuel Lago que porá fin a etapa de Fátima Abal na alcaldía deste municipio. Fátima Abal, boas noites. Hola, boas noites. Bueno, foron estes días moi intensos para ti. Como estás a vivir esta marcha da alcaldía? Bueno, a verdade, moi tranquila, posto que sei que os motivos que me levaron a ter que abandonar e ter que renunciar á alcaldía, a pesares de que, bueno, a legislatura faltaba moi pouquiño para rematar, pero, bueno, me vou con esa tranquilidade de saber que vai a quedar no relevo na alcaldía pois unha persoa que realmente que sei que vai a ser capaz de levar todos os asuntos que quedan pendentes e, sobre todo, de seguir co proxecto socialista comezado pois hai 6 anos. Un deses motivos polo que abandonas a alcaldía por cuestións de saúde, a pregunta é obrigada, como te atopas? Bueno, nestes momentos ben, un poquinho máis tranquila, xa unha vez que xa está todo máis ou menos encamiñado. O certo é que, bueno, necesitaba baixar un pouco o nivel, baixar un par de marchas, levaba unha vida con moitísimo estrés, con moitísima ansiedade, e, bueno, cando unha persoa pois ten complicacións de saúde, eso desde logo non lle beneficia, senón que ao revés, non, que lle perxudica. Ás veces tamén hai que saber cando frear, cando parar, e desde logo é certo que a saúde é o máis importante, non é así como me gustaría marchar, eu quería rematar a legislatura, pero, bueno, moitas veces o corpo manda máis que a cabeza, non? E hai que escoitar tamén o corpo. Bueno, das por rematada esta etapa na primeira liña política, pero non marchas do Concello porque vas continuar como concelleira, xestionando ademais as áreas coas que xa traballaba sendo alcaldesa. Por que esta marcha parcial, digamos? Bueno, porque, como acabo de decir, o meu desexo era precisamente acabar a legislatura. Eu teño unha responsabilidade cos veciños e coas veciñas de Cambados, era unha responsabilidade que hai 4 anos asumín. Desde logo, xa digo, como a enfermedade que eu teño é simplemente un baixar marchas e baixar estrés e baixar ansiedade, eu creo que sí é compatible coa labor como concelleira. Non son áreas que me vayan a ocupar nin que me vayan a producir complicacións na saúde, entón, pois, pouquiño a pouco, ao meu ritmo, tentarei seguir levándoas a cabo, e xa digo, porque o meu desexo é precisamente rematar ese compromiso que adquirín hai 4 anos coa veciñanza de Cambados. Aseguras que o teu ciclo político rematará, polo tanto, no 2023, que non haberá máis cargos dentro do PSOE, pero non sei se chegado ese momento, co paso do tempo, se producise algunha chamada, volverías á política noutras esferas, máis alá da política local? Eu creo que a vocación de político local non ten nada que ver coa política noutras esferas, noutros cargos, son todos moi diferentes. Eu realmente, a min gustame ese contacto, esa proximidade coa veciñanza, co veciño, coa veciña. Non teño pensado a día de hoxe nada similar que non sexa estar agora mesmo como concelleira en Cambados. E si é certo que moitas veces manifestei a miña opinión de que eu creo que, bueno, 2 mandatos son suficientes para encauzar todos os proxectos, non, que unha persoa ou que un partido político ten que levar a cabo, e desde logo na miña agrupación de Cambados hai outras persoas pois tan válidas como a min, ou incluso máis válidas que a min, que poden seguir con ese proxecto socialista. Eu o primeiro día que cheguei á alcaldía, ben o sabedes todos, foi por sorpresa, por así decirlo, non, por utilizar esa palabra que se utilizou durante tanto tempo. Eu non o esperaba, igual que non o esperaba prácticamente ninguén, pero sempre tuve moi claro que a política é un traballo, por así decirlo, temporal. É algo que ten un comezo e que ten un fin. Eu non creo na perpetuidade dos cargos políticos. Entón, eu teño outras metas, teño outras miras, quero facer outras cousas na miña vida que non encasillarme e seguir na política. Polo tanto, eu creo que non podo dicir desta agua non beberei, evidentemente, pero en principio a miña vontade é non volver evidentemente a política polo que che estou dicindo, non? Eu estou preparando outras cousas profesionalmente, quero me dedicar a outras cousas. Creo que fago a miña labor política xa rematou, e agora creo que teño que facer outro tipo de labores, e en esas estou formándome. Volvendo á rolda de prensa de despedida, coa que te despedías dos veciños de Cambados, aí facías un gran recoñecemento á Deputación de Pontevedra e en especial á súa presidenta, Carmela Silva. Non sei se nese caso, se hipotéticamente nalgún momento recibiches unha chamada de Carmela Silva para dicirche que quere que esteas no seu equipo, se aí gustaría dicir que non.
A ver, Carmela, nun principio, claro, cando falei con ela e lle expliquei non a miña decisión que ia presentar a renuncia no Concello de Cambados, evidentemente ela pois quedou así como un pouco disgustada porque ela máis eu co Concello tiñamos moi boa relación. Sabemos que é unha muller moi feminista, que é unha muller empoderada, que lle gusta o empoderamento das mulleres. Bueno, eu tamén son así, pero bueno, había que recoñecer que a miña situación de saúde non podía permitirme, non era compatible conseguir nunha alcaldía na situación na que eu estou, é dicir, sin ningún tipo de liberación, sin ningún concellero ni concellera liberada, sin persoal de confianza. Ao mellor se a situación fose distinta, se eu tivese alguén liberado no Concello, eu non chegaría a este nivel non que teño agora de saúde. Pero ela si soubo comprender que, bueno, que non había posibilidade de seguir, porque sí que é certo que aínda que hai moita xente que estes días non me está a dicir que pena, non te vayas, isto non ten volta atrás, non podes revocar, non podes... Moita xente me está dicindo, cando de verdade lle explico as razóns e os motivos, a xente que me quere ben e que moita xente me di que bueno, que se alegran de que deixe o cargo e que por fin me dei conta de que a miña saúde é o importante, non? Con Carmela pasou algo polo estilo, entón, si é certo que aínda que traballamos moi ben xuntas todo este tempo e recibí moitísimo apoio da Diputación de Pontevedra, o Concello, os veciños e as veciñas de Cambados recibiron moito apoio da Diputación de Pontevedra, en especial da súa presidenta, que sabedes que estuvo aquí en multitude de actos. O certo que, xa digo, agora mesmo o meu desexo é seguir por outros camiños que non son precisamente a política, porque non me gustaría volver a recaer nesta situación de estrés, de ansiedade, estar sempre no punto de mira, ser centro de atención. Eu na política tiven moitísimos momentos super felices, aprendín moitísimo, unha satisfacción enorme o ser alcaldesa dun pobo como Cambados, porque ademais é un pobo que non é porque se chame un pobo, pero que é un pobo precioso, que a moita xente lle gustaría pois ter ocupado o meu posto, evidentemente, pero tamén teño que decir que en moitos momentos tamén o pasei moi mal. Entonces, facendo ese balance, eu creo que o que decía antes, non? Que todo ten o seu principio, o seu final. Eu comecei pois sin esperalo e agora pois ás veces sempre digo, as cousas pasan por algo, e a mellor isto tamén pasou por algo, non? E entonces me atopo nesta situación para pois dedicarme profesionalmente a outras cousas que xa digo que me fan moita ilusión e que creo que teño moito que facer noutras áreas. A túa renuncia supuxo unha fenda, unha pequena fenda no goberno bipartito, porque a Somos Cambados non lle gustaron as formas coas que o PSOE xestionou o teu relevo. Ti crees que houbo fallos nese proceso de relevo entre Fátima Abal e Samuel Lago? A ver, o que está claro é que é evidente que a primeira persoa que yo contei, evidentemente, non podía ser de outro xeito, foi a Samuel Lago. Claro, é evidente, non? Máis que nada para saber se el ia asumir esa responsabilidade de seguir no cargo como alcalde, non? No Concello de Cambados. A segunda persoa que o soubo xa foi Tino Cordal, é dicir, antes incluso que a agrupación socialista de Cambados, antes incluso que os militantes, que, bueno, sabedes que tan pronto se enviou esa carta á militancia, además saltou os medios, quer dicir, non hai nada que ocultar, a data estaba na carta, sabedes perfectamente cando se produciu, non? A primeira persoa coa que falei despois de Samuel, como digo, bueno, os concelleiros, claro, do PSOE, si o sabían, digo Samuel, pero me refiro a todo o grupo político, non? Socialista, non? Exacto. Pois foi con Tino Cordal, precisamente, o sea, el sempre soubo desde o minuto 1, de feito, incluso no mes de novembro saíron publicacións en prensa, algúns medios me preguntástedes que había un rumor, si eso era certo, é dicir, non si o falamos, eles si o falaron coa súa agrupación, coa súa asamblea. Despois, claro, nos faltaba unha terceira pata para apoiar esa investidura, non? Entón era normal que tamén nos reunísemos co BNG. Que entre eles non se reuniron, é certo, porque isto era un acordo, era un pacto de investidura, e o candidato, o relevo, era un relevo socialista, entón quen se tiña que reunir era o Partido Socialista co resto de partidos políticos que necesitábamos dese apoio á investidura. Que non se reunisen Somos Cambados co BNG, e que realmente non tiñan un motivo polo cal reunirse, xa digo, nos estábamos pedindo un apoio
a ese relevo a esa alcaldía. Entón, eu creo que estivo desde o primeiro momento ben xestionado. É certo que despois de reunirnos con Tino Cordal, nos reunimos con Víctor Camaño. Naquel momento ele era concelleiro, foi cando el, bueno, pues comentou a posibilidade de que el tamén quería renunciar, e se eu podía esperar un pouco, retrasar a miña renuncia para poder renunciar el antes e que tomase posesión pois o novo concelleiro do BNG. E, bueno, así o fixemos, é dicir, cando se incorporou e chegou a acta do novo concelleiro do BNG, xa Samuel Lago tamén xa falou con el, se reuní con el, incluso despois, eu ese día non pudín acudir á reunión, pero me reunín despois, posteriormente, co concelleiro do BNG, e xa digo, sempre, Somos Cambados, sempre estivo o tanto. E ademais, xa digo, estivo tanto sempre, porque de feito a noticia filtrouse cando se falou con eles, entón non digo que a filtrase un ou filtrase outro, é certo que moitas veces cando un partido é asambleario, pois pode acudir moita xente, nadie pode controlar o que esa xente di ou deixa de decir, non? Evidentemente era certo, eu non quería que se soubese hasta que tivese ben atado, por así decila, a investidura de Samuel, porque evidentemente se non se ia apoiar a Samuel como candidato, como relevo á alcaldía de Cambados, pois tería que mirar pois outros modos de poder paliar a situación, pois tería que coller unha baixa médica ou outro método que fose máis efectivo. Entón, eu realmente, o motivo polo cal Somos Cambados fixo ese tipo de declaracións, non sei se exactamente foron porque estaban enfadados, por así decirlo, entre comillas, de que nos reunísemos co BNG sin eles, aínda que eles sabían que nos íbamos a reunir co BNG. De feito, Samuel Lago mantivo comunicación con Tino Cordal en todo momento, é dicir, eu isto como é un motivo de problemas de saúde, non quería tampouco, bueno, eu tiña que pasar un proceso de recuperación, entón é certo que asumiu todo o papel xa deste relevo Samuel directamente, e sí que Samuel estivo sempre en contacto con Tino Cordal antes e despois das reunións do BNG, é dicir, eles estiveron sempre ao tanto de todos os pasos que o PSDG iba facendo. Sí que é certo que aproveitando este contexto, dende Somos desvelan certos problemas de comunicación e coordinación dentro do bipartito, non neste caso concreto no caso do teu relevo, sino a nivel día a día, na xestión diaria do Concello. Non sei se ti tamén compartes en certa medida esa visión de falta de coordinación, se crees que non fixeches un bo traballo a hora de manter os dous equipos unidos dentro do mesmo goberno? A ver, é moi complicado a situación que temos nesta legislatura. Comentaba outro día na rolda de prensa, non? É moi diferente a anterior legislatura, pero non por elo é máis fácil, non? Está claro que antes había pois máis persoas liberadas, entón pois nos víamos a diario, era moi fácil ir ao despacho de calquera concelleiro e falar calquer tema no momento, non, por así decilo. Pero claro, agora hai que ter en conta que os concelleiros que están no goberno e as concelleiras están todos no seu posto de traballo. Entón, cando xurde calquer tipo de problema ou calquera cousa que nun concello moitas veces requiren unha contestación inmediata no momento, non podes estar molestando a alguén no seu traballo, ao mellor chamas, non? Incluso nos pasa moitas veces con algún concelleiro, como no caso de Tino Cordal, pero claro, el está dando clase, non pode estar atendendo o teléfono, o mismo se estás con un cliente, lle pode pasar a Samuel, está con unha persoa, Mila teletraballa esta temporada mentres estivo co COVID, etcétera. É dicir, ás veces é complicado no momento poder falar, e logo o de sentarse e falar a dinámica dun concello como Cambados, que ten moitísimas actividades, porque aínda que mentres estivemos coa pandemia non houve esas actividades que se fan no concello de Cambados prácticamente pois diarias e de fin de semana, si houve outras actuacións diferentes, non a mellor culturais, pero si actuacións de limpeza, desinfección, atención a persoas que están vivindo soas, temas de exclusión social, etcétera, que sí que necesitaban unha resposta inmediata. Entón, esa coordinación, cando tes que coordinarte con varios concelleiros e concelleiras que non están presentes no concello e que non podes tirar deles porque sabes que están no seu horario laboral, é moi complicado, é certo. De feito, eu creo que eu cheguei tamén a esta situación de colapso precisamente por eso, porque está moi ben que apoyen os partidos políticos unha investidura, que me apoyen para gobernar un concello como Cambados,
pero logo se non che dan as ferramentas non podes gobernar, non podes facer o que queres. O certo é que a min cortaronme nese sentido moitas veces a posibilidade de facer cousas, mesmo co orzamento, é dicir, votaron os partidos en contra, se lle dou a oportunidade de poder participar nos orzamentos, unha vez que se levaron esas participacións ao pleno, votaron en contra, presentaron enmendas, votaron en contra da cuestión de confianza, é dicir, sempre me atopei con trabas, nunca foron unha oposición tampouco colaboradora nese sentido. Xa digo, xa desde o primeiro momento da investidura, no pleno ese organizativo, o non darlle ningún tipo de liberación, ni siquiera 2 horas, 3 horas, o que fose aos concelleiros e as concelleiras, e non ter ningún tipo de persoal de confianza, a min, desome ao frente do Concello, soa dependendo únicamente da boa vontade dos concelleiros e concelleiras que pudieran facer, pois por así decirlo vulgarmente, escapadas do seu traballo que, por suposto, logo tiñan que ir recuperar. Entón, pois, é unha situación moi complicada. Iso non ocorrería, por exemplo, se o BNG estivese dentro do goberno, non? O tema dos salarios, maioría absoluta tamén no pleno, por que non se deu chegado a un acordo co BNG neste segundo mandato? Son as culpas todas do bloque? Hai tamén culpas a repartir entre PSOE e Somos? A ver, eu creo que foi todo por así decirlo, un embrollo, un malentendido desde a primeira reunión. É dicir, é certo que para o BNG, porque claro, isto depende con quen fales, cada un di unha cousa diferente, para o BNG non estaba ben que nós nos tiveramos reunido primeiro con Somos Cambados, evidentemente Somos Cambados nese momento entre as forzas de esquerdas era a segunda forza, é dicir, sacarán máis votos que o BNG, entón nos en primeiro lugar con quen falamos foi con Somos. Creemos que eso é tamén un respeto institucional, é dicir, que te reúnas primeiro cos partidos mayoritarios nos que te podes apoiar, e nos fixemos esa reunión con Somos que o BNG non o veu con vos ollos, por decirlo así, non? E aínda que fixemos moitas reunións do pacto de goberno, estábamos sempre encasillados, sempre no mesmo, e a nós nos dou a impresión desde a primeira a segunda reunión que realmente o BNG non quería entrar no goberno. É dicir, pedían cousas que sabían que non eran factibles, pedían levar determinadas áreas que sabían que non lle íamos a ceder, entón realmente nos daba esa impresión, non, de que estaban negociando por dicir que estaban negociando con partidos de esquerdas para non xa posicionarse cos partidos da dereita, pero, sin embargo, nos vimos durante todos os plenos aquí no Concello de Cambados, no que vai de legislatura, que prácticamente en moitísimas mocións, incluso nas das liberacións, nas do pleno organizativo, levantaron a man coa dereita, levantaron a man a propostas do Partido Popular. Entón, directamente nos o que vimos é que non había esa vontade de querer participar no goberno. Bueno, vímolo tamén agora, non? Neste caso, que se volveu a ofrecer a posibilidade ao BNG de poder entrar no goberno. O certo é que eles rexeitaron esa posibilidade de entrar a estas alturas no goberno. Evidentemente, nós tamén lle fomos sinceros, tamén lle dixemos que tampouco non o víamos factible, pero tamén é certo que somos conscientes de que, bueno, dentro de un ano e pouco, un ano e medio, vai haber eleccións, ao fin e ao cabo estamos condenados a entendernos as forzas de esquerda se de verdad queremos desbancar a dereita, é dicir, agora hai un relevo, hai novas persoas, nas próximas listas pois haberá novos candidatos, novas candidatas, penso que as cousas que nesta legislatura non saíron ben, eu creo que son reconducibles para unha seguinte candidatura, pero bueno, hai que tamén ter en conta a situación tan difícil que estivemos vivindo durante o 2019, desde o 2019. Situación complicada, pero de todas formas este segundo mandato está sendo máis tranquilo, por así decirlo, que o primeiro con aquel cuadripartito, no que moitas veces as culpas ían para Cambados se pode, para José Ramón Abal, sempre con esa posible moción de censura, non, pairando sobre o pleno. Como recordas aquela etapa? E non sei se agora que o ves xa dende certa distancia, se non crees que iso de que ou neste caso 4 non pelexan se un non quere? Bueno, a ver, esa etapa, a verdad, que a vivín, vexo xa, a día de hoxe, vexo xa moi lonxe, ou é que xa directamente a quero olvidar. En política os tempos son máis rápidos, non? Sí, non sei, vexo a lonxe, o certo é que sí.
porque sí que foron houbo días de moita tensión, é certo, sobre todo o primeiro ano, bueno, vímolo no pleno de investidura, que non fai falta dicir máis, o sea, o día anterior, pois Cambados Pode non ia a apoiar a miña investidura, e despois no propio pleno apoiouna. Entón era vir continuo, é dicir, un día decían unha cousa, outro día decían outra, un día ian a presentar unha moción de censura, outro día xa non a presentaban, un día non sei que, ao final, bueno, vai un vendo como ese que ven o lobo, chega un momento que xa dis, mira, que veño o lobo e que coma todas as ovellas dunha vez, porque será algo que non sabías si directamente non querer, si crelo, é dicir, por fin, o sea, isto que se acabe, porque é unha tortura. Xa digo, vexo moi lonxe, creo que é algo que, bueno, ao final sí que pudemos aí ir pegando, non podo decir que foi un goberno cohesionado, porque estaría mentindo, todo o mundo sabe, non foi un goberno cohesionado. Si ben é certo que cando comezou esta legislatura, e aínda sabendo que José Ramón Abal non era necesario para os votos, nin era bisagra nesta nova legislatura, si se lle ofreceu entrar no goberno, e se falou con el precisamente por si quería entrar no equipo de goberno, é dicir, aínda despois de todo o que pasou, nós tendemos unha man a Cambados Pode. E cando dixo que non, respiraches aliviada ou...? Bueno, non é que respirara aliviada, pero en parte, como sabía que realmente xa non tiña ese poder, xa non tiña esa bisagra, xa non era chave para poder facer unha moción de censura, o sea, se entraba no goberno tiña que acatar unha serie de normas, unha serie de cousas, e se non as cumplía estaba claro que non íamos a seguir adiante. Pero bueno, nós cando ofrecemos a man, igual que cando lle ofrecemos ao BNG, ou pola miña parte, quero falar polos meus compañeiros, desde logo, cando lle ofrezo a man a alguén, non lle ofrezo para con mala intención, nin con mala fe, senón directamente non lle ofreceríamos, o sea, eu lle ofrecía de boa fe. E ao BNG tamén se lle ofreceu de boa fe, e incluso despois cando foi a negociación dos orzamentos, ao BNG tamén se lle ofreceu outra posibilidade que de feito se lle presentou por escrito, que non é unha cousa de palabra que, bueno, hoxe disme unha cousa, mañan disme outra, non, unha cousa por escrito firmada por min, na que eu lle ofrecía ao BNG, aínda que non quixeran entrar no goberno, si participar na construción dos orzamentos, na elaboración do plan concellos, etcétera. E, bueno, decir que esas obras que eran suxeridas e que eran obras que estaban contempladas polo BNG, e incluso vir a presentación e inauguración desas obras, non aceptaron tampouco esa posibilidade. Bueno, non aceptaron, pois, os seus motivos tendrán, o seu partido, pois, decide tamén con eles, evidentemente, estamos falando de partidos políticos, non de persoas individuais. Entón, pois, pola miña parte, tampouco yo teño como unha afrenta, pero si é certo que cando lle ofrecemos esa posibilidade, lle ofrecíamos de xeito sincero, e a Cambados Pode tamén lle ofrecíamos de xeito sincero. Evidentemente, eu non lle ia ofrecer esa posibilidade, iso tiña clarísimo ao Partido Popular, o sea, non. Pero a Cambados Pode e ao BNG, si, xa digo, lle tendíamos unha man sinceira, que non aceptaron, pero bueno. Agora que falas do Partido Popular, ese cuadripartito, precisamente no 2015 puxo fin a 28 anos de gobernos do PP. Como atopaches naquel momento o Concello e que cousas crees que mudaron dende aquela? Bueno, moitísimas. O certo é que, bueno, cando chegamos aquel día, eu recordo o día o luns seguinte á investidura, non? Que chegamos aquí todos os portavoces dos 4 partidos, das 4 forzas, chegamos ao Concello a Cambados, pois veñamos así un pouco como, non sei, un pouco a ver o que nos atopamos, non? Sabíamos o que pasaba co persoal do Concello, o persoal tamén estaba moi a expectativa, se dixeran moitas cousas, moitos tiñan moito medo a ser despedidos incluso. Bueno, nos atopamos, cando empezamos a mirar un pouco as contas e a saber un pouco máis a fondo, pois con case 1 millón de euros de débeda. As partidas estaban todas prácticamente esgotadas, foi no mes de xuño, estaban todas as festas do Obrán que non comezaran aínda, sobre todo pois a máis grande, non? A que máis, exacto, a que máis partida orzamentaria leva, que a festa do Albariño, tiñamos a partida de festexos en menos 3.000 euros, quero recordar. É dicir, nos vimos abocados a un orzamento que ademais que tiñamos as mans moi atadas, pero bueno, fomos quen de apretar moito o cinturón, de ir pagando facturas, de ir abonando todas esas débedas que había, e xa ese ano, cando rematou decembro, xa tiñamos as contas todas saneadas
fomos suprimindo moitos gastos superfluos que había que evidentemente nós non chegamos a consumir. Ese orzamento cambiou completamente. Eu na miña campaña política sempre levei unha máxima que é a que realmente aplico na miña vida diaria, que é a de que eu creo que se debe de gobernar para as persoas, non para as cousas. Moita xente moitas veces o que se ve, pero hai outras cousas que non é o que se ve, pero que é a quen quere estar contenta, non? Que son os veciños e as veciñas. E ás veces hai que levar esa labor máis humana, esa empatía con todas as persoas, porque é certo que para cada persoa o seu problema é o problema máis grande que hai no mundo, e moitas veces non é un problema nin sequera de algo estrutural do Concello, son problemas persoais que queren vir desafogar e contarcho. O sea, ás veces simplemente che piden que lle escoites media hora e que estés escoitando o que che teñen que decir. Eu creo que nesa parte a cumplimos tamén con creces, porque había moitísima xente que chegou ao Concello que nunca entrara no Concello, que nunca entrara no despacho da alcaldía, e a verdade é que é unha das cousas que me sinto moi orgullosa tamén, de escoitar a xente. O Partido Popular, precisamente, cando coñeceron a túa marcha, aproveitaron para criticar a túa xestión. Foi en declaracións a Canal Rías Baixas. Luís Aragunde dicía que agora mesmo o Concello de Cambados está peor de como o deixara el no ano 2015, cando deixou de ser o alcalde. Bueno, o certo que o que diga Luís Aragunde para mí non ten moita validez. Desde logo Cambados non está peor, podemos ver zonas humanizadas que non estaban, xa non solamente a Praza de Fefiñáns, que tamén, senón tamén moitas rúas que se están peonalizando, non? E que están humanizadas, que antes non o estaban, rúas que moitos veciños levaban dicindo moitos anos, por aquí non deberían pasar coches, ou as partidas económicas orzamentarias en servicios sociais están duplicadas, triplicadas, as axudas aos colexios para poder levar labores de mantemento, de limpeza. Tamén hai que acordarse que acabamos de sufrir unha pandemia e hubo que reforzar moitísimos servizos que se non tivésemos que reforzar e se fixese cargo que realmente se tiña que facer, que era a Xunta de Galicia, eses cartos no Concello de Cambados se poderían invertir noutro tipo de actuacións, pero bueno, sabemos que non foi posible, non? E desde logo, bueno, xa a labor de non solamente en servicios sociais, senón tamén atos culturais, feminismo, que non existía no Concello de Cambados, diversidade que non existía no Concello de Cambados, accesibilidade que non existía no Concello de Cambados. O sea, estamos falando de dereitos humanos, a dignidade humana, estamos falando de cousas que están reflexadas en calquer lei internacional, europea, española. Son dereitos humanos, e aquí neste Concello non existían, e que non nada, empoderamento femenino, nin loita contra a violencia de xénero. Parece que a violencia de xénero existe do 2015 para adiante. Non, a violencia de xénero existe moito para atrás. A violencia de xénero existe toda a vida. Que pasa que, claro, se fas oídos sordos, no teu Concello non tes violencia de xénero, claro, se non lle dis a unha muller que pode sair desta cruz que estás vivindo, e que se vamos a tender unha man e que te vamos a axudar, claro, esa muller seguirá na súa casa pois toda a vida, non? Entón, hai cousas que melloraron moitísimo. Cambados, a festa do Albariño foi festa de interés turístico internacional, despois de moitísimos anos sendo festa de interés turístico nacional, non se conseguía nunca ese paso, ou non se movían para conseguir ese paso. Recordemos tamén a Cidade Europea do Viño no ano 2017, ao pouco de chegar, pois xa no 2016 fomos premiados, e fixo ese proxecto super rápido, colaboración de todos os traballadores municipais para poder, traballadores e traballadoras, do todo o persoal do Concello para poder levar a cabo esas cousas. Cambados como pobo máxico, Cambados o número que aumentou o turismo en Cambados de viaxeiros e viaxeiras, é dicir, as estadísticas están aí, o número de visitantes está aí, non é algo que nos saquemos do bolsillo. Creo que Cambados medrou moitísimo neses aspectos. Bueno, Fátima, 6 anos de xestión dan para moito, non sei, de todos os proxectos que houve en riba da mesa en todo este tempo, con cal quedarías? Bueno, certo é que se fixeron moitos proxectos moi importantes, pero eu creo que un dos proxectos que máis demandaba a veciñanza, non? Que ademais é un proxecto que apenas se ve, é o tema do saneamento. As parroquias, mesmo o centro de Cambados, non? A zona urbana de Cambados tiña as fecais e as pluviais mezcladas, eso producía tamén moitísimas repercusións negativas en toda a zona de marisqueo, e aínda que quedan moitas rúas todavía sin facer esa separación de augas, si se fixo esa separación en moitas zonas, e sobre todo había unha zona en Castrelo
que necesitaba un bombeo, levaban moitísimos anos as casas que estaban nesa zona pedindo ese bombeo e tiñan ese problema, non? Esas son obras que non se ven, por así decirlo, non? E son obras moito máis custosas que as obras que sí se ven. Había varios proxectos da anterior legislatura que estaban feitos polo anterior concelleiro de obras, de Cambados Pode, que sí, a obra en sí quedaba moi bonita, pero evidentemente non se facía nada por recoller esa separación de augas, non? Bueno, cando chegou o Concello de Cambados, Samuel dixo que era moi importante avanzar en todo o que tiña que ver con medio ambiente, non solamente para o saneamento ou como obra como tal, senón tamén pola repercusión que tiña nos bancos marisqueiros e que, bueno, que aínda que as obras dese xeito custan o doble, incluso o triple en moitas ocasións, que si cada vez que se levantase unha rúa se ia aproveitar para facer esa separación de aguas e así se está facendo en todas as obras. Eu creo que é algo moi importante, xa digo, é unha obra que non se ve, pero sí que é unha obra que os veciños e as veciñas agradecen que se faga porque é beneficioso para un pobo costeiro como Cambados que vive pois maioritariamente do marisco, non? E do mar. E no capítulo de fracasos hai algo que quede sen facer, que quede esa espiña cravada de non poder telo feito neste tempo? Pois sí, eu teño unha espiña aí cravada dun proxecto que bueno, xa o quixen facer na anterior legislatura, non se pudo, e nesta, e aínda que non vou a estar eu, sei que Samuel siga adiante con ese proxecto e que espero que se faga moi pronto, non? Porque sí que xa está moi avanzado, é dicir, eu tiña un proxecto que era facer un lugar, un centro social para as persoas maiores de Cambados, un lugar onde poidan acudir e, bueno, pois sentirse, por así decirlo, menos soas, non? Persoas que viven soas, que poidan ir ali, pois a ver a televisión, a xogar as cartas, o dominó, a pasar un rato, a falar coa xente, e por que non? Facer tamén ese baile, non? Que tanto lle gusta a xente maior do noso concello e de outros concellos que veñen aquí tamén a facer esas actividades coa xente do noso concello. E o certo é que, bueno, hai xa un par de anos se mercou o que era a antiga Cámara Agraria, ainda que en un principio se lle ia a dar un uso, logo descubrimos que o proxecto non era aceitado, ese uso queríamos que fose o arquivo municipal, porque tampouco temos un espacio para elo, cando, bueno, a consistencia desa estrutura, dese local, que xa está pois con esa separación, etcétera, está moi avanzado, vimos que non servía para arquivo, pois decidimos cambiar a idea e que o centro social sea aí. O certo é que é un sitio moi céntrico, moi accesible para toda a xente maior, é un sitio que, bueno, que por decirlo así, que queda a man de todos os veciños e veciñas, teñen unha zona moi próxima de aparcamentos, tanto o aparcamento que está pois que un aparcamento municipal como toda a zona de aparcamentos que hai todo pola zona do Porto, detrás da praza, etcétera, de Abastos. Bueno, ese proxecto que eu non vou a poder estar aí, pero bueno, sí que estarei como concelleira e sei que Samuel sigue esa estela e que o vai a levar a cabo e a verdad que me satisface porque creo que non solamente hai que pensar, que moitas veces pensamos en moitísimas persoas, pero non debemos olvidar nunca aos nosos avós, as nosas aboas que tamén están aí, que tamén teñen todo o dereito do mundo a desfrutar e a pasar pois momentos agradables, non? Que moitas veces se pensa en zonas de ocio para a xuventude, en cousas para a xuventude, e olvidamos que eles tamén están en pleno disfrute da súa vida unha vez que están xubilados e que teñen que facer moitas actividades porque ademais é moi bo para a súa saúde tanto física como mental. Falabas outro día na túa roda de prensa que o momento máis duro da túa etapa na alcaldía foi evidentemente o afundimento do Sin Querer 2, pero tampouco foi nada doado ese vía crucis judicial que viviches, tamén mesturando incluso en certos momentos a parte política coa parte persoal. Non sei se con todo aquilo, con todo aquel proceso aberto que finalmente quedou en nada, pensaches en algún momento en tirar a toalla, en marchar, en renunciar daquela? Evidentemente, a presión que é o acoso, vou non decir así porque realmente é un acoso, que unha persoa presente unha denuncia acusándote de 7 delitos, evidentemente eu creo que é un acoso, non? Que sufrín foi moi duro, foi unha presión, pero xa cando viron que non me desestabilizaba, por así decirlo, además saíran moitísimas cousas, foron a atacar a miña familia, entón aí sí que me sentín xa de outra maneira, é dicir, mentres os ataques eran contra min, como que eu podía ir xestionando, non? Esas todas, bueno, actitudes que eu podía ter, podía ir, eu sabía que evidentemente que era todo eso era falso, pero cando se empezaron a atacar, empecé a ver a foto da casa de miña abuela, porque era a casa de miña avoa, onde eu me criei,
que logo pasou a ser a casa de miña nai e de meu pai, empecé a vela en todos os medios de prensa. O certo é que foi moi duro non por mí, sino pola presión que eu vía que se exercía sobre meus pais, sobre todo sobre miña nai, porque a miña nai afectoulle directamente. Miña nai estivo durante 2 anos de baixa psicolóxica no seu traballo, unha muller que leva traballando desde os 14 anos, é dicir, toda unha vida traballando no mismo posto de traballo, que miña nai nunca mudou de posto de traballo, que tivo 3 fillos, que nunca colleu unha baixa de maternidade, que nunca estuvo enferma na súa vida, que nunca lle pasou nada, e de repente eu sentíame como moi culpable que por a miña situación política que ela tivese que ter esa baixa, sobre todo que se sentise tan mal, porque non é solamente o feito de estar de baixa, sino o feito que eu vía a miña nai pois todo o día chorando, non quería sair da casa, etc. Para min eso foi super duro. Eu sí que estive moitas veces a punto de abandonar, se me pasou moitas veces pola cabeza para que deixaran en paz a presión sobre miña nai e sobre meu pai. Sen embargo, teño que decir que sentíme moi apoiada e moi arroupada, tanto por meus irmáns, que en todo momento me dixeron no, o sea, tamén son nosos pais, teñen que entender que esta situación é a que é, e ti tes que seguir adiante. De feito, cando se barallou a posibilidade de, nesta última legislatura, que eu non me presentase como candidata, meus irmáns foron uns grandes impulsores de que sí, que eu tiña que facer, que me tiña que presentar, e os meus compañeiros da agrupación, e mesmo do partido a nivel provincial, todo o mundo me decía, creemos en ti, sabemos que ti eres, que vas a salir ben desto, ben parada, porque sabemos que todo isto é absolutamente falsa. Os veciños e as veciñas de Cambados tamén o demostraron, este é un pobo, coñecémonos todos, é dicir, non hai nada que se poda ocultar hasta ese punto. Subimos en votos, subimos un concelleiro máis, entón eu creo que quedou claro que evidentemente todo eso era absurdo e que era o que decía nun principio, non? Como comecei agora esta intervención, un acoso. Unha vez o Ministerio Fiscalía fixo os seus informes que eran aplastantes, é dicir, non existía ningún tipo de delito do que se me estaba acusando, porque é certo que estuve en 5 anos investigada, pero os informes de Fiscalía foron, moi clarificadores, se vía que realmente eran demandas falsas completamente, e aínda así, pois esa persoa aínda acudiu á Audiencia Provincial e aínda chegou a facer o seu dereito de presentar recursos. E, bueno, unha vez que se presentaron na Audiencia Provincial, evidentemente, con eses informes aplastantes de Fiscalía, despois de 5 anos de investigación, archivouse todo. A verdade é que me sentín super aliviada nese momento, non? Porque sintes como que por fin podo demostrar que todo o que levo dicindo neste tempo que era certo, porque é o de sempre, non? Haberá xente que che crea e haberá xente que diga, bueno, a saber o que pasou aí e tal. Esa dúbida, eu quería que a miña honra, pero sobre todo a honra de meus pais, que quedase totalmente limpa, e a verdade, esa satisfacción que sentín, eu creo que compensou moito todo o mal que pasei antes. E o referente ao Sin Querer 2, bueno, un dos, díxeno moitas veces, non? Os mariñeiros, excepto un que non o coñecía demasiado por localización de onde vivo, pero os outros 3 sí, de feito un había moi pouquiño que o casara, era veciño meu, vivía na mesma miña rúa, e coñecíamonos desde sempre. Foi a verdade un batacazo que para min foi moi forte, pero non para min como alcaldesa, para min como Fátima Abal, como veciña, porque de feito foi algo que ocurreu con toda a veciñanza de Cambados. Eses días eu recordo estar aquí no Concello, cando ainda estaban na procura de atopar, non? Ao último dos mariñeiros que faltaba. Recordo aquel día cando fun a Porto do Son e cando me dixeron cal era o mariñeiro que faltaba, que era precisamente o meu veciño, que era o que non aparecía o corpo. Eu nese momento sentín como se fose alguén como da miña familia, o sea, vinme abaixo por completo. Bueno, incluso hai fotografías, non? Que se ve que non é unha imaxe imposta, que se ve que de verdade que eu me sentía fatal. Ademais, teño moi boa relación coa súa familia e foi moi duro. Pero sí é certo que a xente que viña aquí ao Concello que decía que os supermercados, que a xente que non falaba, que a xente ia pola rúa, non soía un ruído, que na Praza de Abastos a xente estaba comprando sin decir nada, nos barcos a xente iba muda, iban, pescaban, chegaban a lonxa, vendían, compraban, marchaban para casa. O sea, foron uns días de loito en todo o pobo. Despois era esa incertidume de onde imos a meter a tanta xente, como vamos a facer, como vamos a organizar isto, vai vir o
o arzobispo vai a vir. Quero decir, era todo, non solamente era a nivel institucional, todo o que tiñamos que estar na procura, era tamén arroupar esas familias, era o sentimento que sentías, empapábaste dos sentimentos desas familias, porque son persoas que coñeces, e víalas tan desesperadas que era imposible non empatizar con eles e con elas, con fillos pequenos, con fillas. A verdade é que foi moi duro. Eu creo que foi incluso moito máis duro que todo o que se viveu durante a pandemia. Moitísimo máis duro. Foron uns días moi difíciles, pero bueno, é certo que cada vez vas vendo como esas familias pois van seguindo adiante, me encanta cando os velos ben, bueno, o admiten, non? Eu creo que a xente do mar ten esa fortaleza de saber que cando van ao mar, cada vez que saen co barco, é un risco, non? Porque nunca saben se van a volver, e creo que teñen xa como moi interiorizado no sentido de que, por desgracia, non foi o único naufraxio que hubo aquí. Sí, algo que dende logo coñecen, non todos os veciños de Cambados que o teñen moi presente, non? Bueno, este vindeiro sábado, ás 12 do mediodía, terá lugar a investidura de Samuel Lago como o novo alcalde de Cambados, cos votos do propio Partido Socialista, lóxicamente, de Somos Cambados e tamén do Bloque Nacionalista Galego. Que consello lle pode dar unha exalcaldesa a un alcalde, como é o caso de Samuel Lago, un alcalde novato? Pois o caso de Samuel non lle teño que dar moitos consellos. El é unha persoa que está feito a estar na política, el xa leva moitos anos en política tamén, non neste concello, noutro concello, pero bueno, el sí que vive aquí, el é cambadés, os seus fillos son cambadeses. O certo é que é unha persoa que, bueno, xa a xente que o coñece, non? Porque el leva moitos anos en Cambados traballando, no seu traballo é unha persoa moi coñecida, ten moito contacto coas parroquias de Cambados, etc. Saben que é unha persoa na que se pode confiar, é unha persoa de palabra, é unha persoa honrada, honesta, que é o que moitas veces se demanda en política, porque moitas veces nos atopamos con persoas que non son honestas e honradas e que, bueno, van un pouco, pois, dicindo de alguna maneira así vulgar, emporcando todo o que é a labor política, non? Desde logo Samuel nese aspecto teno moi claro, el sabe que está aquí por vocación, el está porque quere, de xeito voluntario, el leva todo este tempo traballando gratis para o Concello de Cambados de un xeito voluntario, el tamén aceptou este relevo dun xeito voluntario, sen saber se ia ter ou non liberación, é dicir, nun primer momento non estaba nada falado de se os partidos da oposición van a apoiar a súa liberación como alcalde, e el no primeiro intre xa dixo que sí. O certo é que é unha persona moi traballadora, ten unha virtude que é a de saber escoitar aos veciños e as veciñas, que moitas veces hai que saber escoitar tamén o que che piden, pero tamén é unha persoa que cando se pode di que sí e cando non se pode di que non. Eso é moi importante na política. Non se pode engañar a xente, non se lle pode estar dicindo non te preocupes que sí, máis adiante, agora non podo, cando poida. Evidentemente non. A xente hai que serlle franca e se se pode facer faise, se non se pode facer, pois tamén hai que saber explicar que non se pode. Esa é unha gran virtude que ten Samuel. Ademais ten outro tipo de virtudes, non, de cualidades. Por exemplo, é unha persona moi tranquila, sabe levar as cousas pois moi organizado, entón sabe levar as cousas moi ordenadas dun xeito pois racionando, non? Pois hoxe isto, mañan o outro día outro. Está a saber en toda a concellería de obras, en todas as obras que vai facendo, ten todo moi organizado, moi escalonado. Hoxe mesmo estivemos pois tamén falando tamén, non, sobre unhas obras que se van a levar a cabo en parroquias de mellora de zonas das parroquias, e xa ten todo os metros que son, o que fai falta, é dicir, é moi meticuloso no seu traballo, lle gusta facer as cousas moi ben e que as cousas queden ben. Entón, eu tamén me vou con esa tranquilidade de decir, bueno, pois deixo no meu sitio unha persoa que sei que non lle vai a facer falta prácticamente nada, porque sei que el só é unha persoa que se basta e que vai saber facelo ben e que vai seguir con todo o proxecto que levamos empezado nestes 6 anos. Queda por confirmarse será o alcalde nas eleccións do ano 2023. Estou segura que sí, vamos, que sí. El polo menos xa deu un paso á fronte, non? Outro día públicamente dicindo que estaba disposto, non? Sí, a ir de candidato. Eu creo que si non ocorre nada extraordinario neste tempo, nada extraordinario me refiro, pois situacións que poden ocurrir na vida, non? Que son imprevisibles, que el vai a ser un candidato, un moi bo candidato para Cambados, e non somente un candidato, el vai a ser un moi bo alcalde para Cambados. Eu creo que
Samuel reúne todas as características que os veciños e as veciñas de Cambados necesitamos nunha persoa que está ao fronte da alcaldía, e desde logo estou segura de que vai a saber responder a todas esas necesidades e que vai a ser o segundo alcalde socialista deste concello. Vamos, estou segurísima. Bueno, na túa despedida facías unha mención especial á túa familia, de feito nesta mesma entrevista saiu a túa familia en varias ocasións. Foi difícil durante estes anos compaxinar esa vida persoal, esa relación coa familia, cos fillos tamén, non? E toda a actividade política. Pois sí, non che vou a decir que non porque estaría mentindo, sí, pero evidentemente eu sempre digo, son unha persoa moi feminista, entón eu sei que o meu fillo e a miña filla nunca estuveron desatendidos mentres foron pequenos, agora xa os dous son grandes e non teño esa preocupación, non? Pero é certo que como nai, moitas veces sentín a necesidade de poder disfrutar un rato cos meus fillos, o sea, xa non polos seus coidados, non, porque o meu fillo e a miña filla teñen un pai maravilloso que sei que en todo momento, e nunca lle preguntei cando tuven que sair de viaxe, nunca lle dixen aos meus fillos que comeches hoxe. Eu sei que os meus fillos comeron todos os días, foron á cama a súa hora, sea, eu estaba moi tranquila nese aspecto, de non ser así, evidentemente non podería ir a ningún lado, non? Nunca tuve esa preocupación, pero sí que os botei de menos. Botei de menos o poder chegar a casa, estar un rato a mellor coa miña filla, que nese momento era pequena, Velos crecer, non? Exacto. Botar ese rato con ela, porque claro, moitas veces, a maioría das veces, cando chego a casa, ela xa estaba deitada na cama, porque o día seguinte pois hai escola, pois botas de menos eses momentos. Xa digo, non polos coidados, que non tanto, e ademais, eu creo que, bueno, o meu fillo era un poquinho máis maior, e ao final acabanse volvendo rapaces moi responsables, é dicir, maduros antes, teñen outro tipo de vida porque aprenden a facer cousas sin que súa nai ou seu pai este pendiente, o seu pai tamén traballa mañán e tarde, e hai moitísimas nais que traballan en traballos de mañán e tarde, en hostelería, en supermercados, en moitísimos postos de traballo, e non están, ao mellor, preocupadas polos coidados dos seus fillos ou fillas, pero sí que botan de menos estar ese ratiño con eles xogando, ir a velos xogar un partido, ese tipo de cousas, non? Que moitas veces, pois, neste tipo de profesión, sobre todo as mulleres que traballamos, pois que non podemos dispoñer, pero xa digo, igual que unha nai que traballa en hostelería ou en calquera outro tipo de traballo, nunha fábrica, que ao mellor traballan de noite e durmen de día e tampouco poden pasar ese tempo, e sí que os botei de menos, xa digo, como nai, máis que como coidadora ou como persoa responsable deles. E a partir de agora, que vas botar de menos de ser alcaldesa? Bueno, en principio non o teño todavía moi claro, que vou a botar de menos porque como vou a seguir como concelleira, bueno, ainda que non estou liberada, vou a seguir vindo ao concello e vou a seguir, eu creo que a actividade miña vai a ser prácticamente a mesma, porque vou a seguir levando as mesmas áreas, evidentemente evítome todas as cargas e responsabilidades de alcaldía, que, bueno, esas son as que vai a levar de agora en diante Samuel, e que é ese pequeno descanso, por así decirlo, non, que eu necesito. Pero, bueno, eu creo que botarei de menos máis cando me vaya para o 2023, non? Cando deixes de ser concelleira, non? Exacto, aí sí que poderei ao mellor decir que é o que vou a botar de menos. Eu creo que por agora o único que podería botar de menos é o tema que me encanta, que xa o dixen tamén o sábado, que é o de oficiar as bodas, pero Samuel aquí públicamente tamén dixo: non te preocupes, que as bodas valas a seguir oficiando ti. Entón, pois como era unha das cousas que botaría de menos como alcaldesa, pero que xa Samuel me dixo que non habería ningún problema, eu encantada, porque me encanta ese trato directo coa xente, me encanta disfrutar tamén deses bons momentos, e que mellor momento de alegría que oficiar unha boda, non? Que creo que é das cousas máis bonitas que hai. A xente que queira casar e que a case Fátima Val ainda ten de prazo ata a primavera do 2023, non? Exacto, bueno, que xa hubo dúas persoas que me preguntaron si podían pedir que as casase eu, que lle dixen que sí, que evidentemente que non habería ningún problema, que cando quixeran que falasen con Samuel, que ia a delegar en min ese tipo de eventos. Bueno, encantada, xa digo, me encanta ver a xente feliz, ese trato aquí familiar co noivo, coa noiva, cos testemunhas. O certo é que creo que eso, o trato cos nenos e coas nenas é do máis bonito que se vive nun concello, que vayas pola calle e que os nenos que te digan: mira, alcaldesa, tal, que eso é precioso, que me enche, creo que é unha das cousas que máis me satisface. Fátima Val, alcaldesa de Cambados entre 2015 e 2021, grazas por recibirnos hoxe na Casa de Todos os Cambadeses e por contar unha vez máis con Canal Rías Baixas. Moitas gracias a vos.
Pois así rematamos esta entrevista con Fátima Val. Poden volver ver este programa na nosa página web en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Graciñas, como sempre, por estaren aí. Adeus.